Prepárense porque cambia o tempo cun desplome das temperaturas. As máximas e mínimas van caer en todas as rías baixas con xornadas nas que os termómetros van chegar a marcar 4 graus. Será dende este martes. Que tal saúdos, a responsable deste importante descenso é unha masa de aire polar que entrou esta fin de semana na península. Dentro de 2 minutos falamos do tempo, antes outras novas. O PP de Vilagarcía pide o cese da concelleira de Urbanismo pola súa xestión dos fondos EDUSI. Dende o PP acusan a Paula María de mentir. Indican que, logo de preguntarlle ao Goberno Central pola xestión destes fondos, comprobaron que Vilagarcía só xestionou 3,4 millóns dos máis de 6 que tiña aprobados e non 4,1 como afirmara a concelleira no pleno de setembro. O PSDG de Rianxo insta ao goberno local a presentar a conta xeral. Demandan maior transparencia na xestión económica coa fin de poder planificar os futuros orzamentos con rigor e atendendo din as necesidades reais dos rianxeiros. Visita do presidente da Deputación de Pontevedra e a Arousa pola reforma do Paseo do Naval. A zona foi obxecto dunha remodelación cun investimento de 440.000 euros, dos que o organismo provincial aportou o 90%. Esta reforma supuxo tamén a reordenación dos espazos da contorna. A literatura ábrese o seu propio espazo na programación cultural de Ribadumia para este mes de decembro. O Concello organiza o primeiro encontro literario, literatura e viño, unha cita que se desenvolverá os días 20 e 21 deste mes. A programación comezará na tarde do venres día 20. Polo Auditorio Municipal pasarán os gañadores dos últimos premios xerais e tamén o escritor Manel Loureiro. Despois, se lles parece, repasamos todo o programa. E nas novas tamén estaremos en Sanxenxo para ver como se vive a lixa o Nadal. Tralo prendido das luces, na vila hai moitas actividades para gozar destas festas. Entre elas, unha das novidades deste ano, o mercado de artesanía con 15 casetas que xa se pode visitar na Praza dos Barcos. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos coa crónica política. O PP de Vilagarcía pide o cese da concelleira de Urbanismo pola súa xestión dos fondos EDUSI. Dende o PP acusan a Paula María de mentir. Indican que, logo de preguntarlle ao Goberno Central pola xestión destes fondos, comprobaron que Vilagarcía só xestionou 3,4 millóns dos máis de 6 que tiña aprobados, e non 4,1 como afirmou a concelleira no pleno de setembro. Os populares lamentan a oportunidade perdida polo Goberno local porque din eses 2,8 millóns poderían terse investido en proxectos precisos para o municipio. Ademais, dende o PP explican que o documento trasladado polo Goberno Central pon de manifesto outras mentiras da concelleira. Indican, por exemplo, que non é certo que os proxectos da piscina, o pabillón de Fontecarmoa ou do acceso de Matosiños estivesen debidamente xustificados, como tería indicado a socialista. Calculan que entre os tres o Concello vai perder uns 260.000 euros que agora haberá que asumir con fondos propios. Es decir, que nos mintió y lo sabía que nos estaba mintiendo. Mintió con la cantidad que da, mintió con la cantidad que dijo que había mandado. Y aún encima no nos explicó a los demás, a los vilagarcianos, que tenía esa posibilidad de gastar hasta los 6.250.000 y que se quedó en 3.900.000, o sea, cerca de los 4 millones. Lo que ahí ya hay 2,5 millones que se han perdido la oportunidad de poder ejecutar. O Goberno do BNG en Pontevedra xa coñece as condicións do Partido Popular para apoiar os orzamentos de 2025. O seu voceiro, Rafa Domínguez, presentou un decálogo de 10 actuacións que a súa formación considera fundamentais e que suman 4 millóns de euros. Entre as demandas, os populares contemplan medio millón de euros para o Departamento de Servizos Sociais, un incremento de 400.000 para o orzamento de Policía Local e Bombeiros ou 600.000 para un plan de instalacións deportivas plurianual
e o incremento orzamentario do deporte base. Tamén reclaman partidas d'1 millón de euros e d'1,5 millón de euros para a mellora dos barrios e das parroquias respectivamente e unha baixada dos impostos por valor de 400.000 euros. Ademais, no seu decálogo recuperan outras cuestións que xa incluirán na lista de condicións que presentaran o ano pasado: a reapertura de Raíña Victoria, o traslado da feira ambulante a Alameda e que se retome o diálogo cos traballadores municipais. E o PSDG de Rianxo insta o Executivo local a presentar a conta xeral. Demandan maior transparencia na xestión económica do Concello coa fin de poder planificar os futuros orzamentos con rigor e atendendo din as necesidades reais dos rianxeiros. A pique se remataron ano, os socialistas rianxeiros fan balance da xestión económica do Concello, que acumula aínda unha importante débeda. A pesar de todo, destacan os máis de 2 millóns de euros mobilizados con cargo ao Plan Provincial de Obras e Servizos e o remanente de tesourería, que permitiron avanzar no saneamento das arcas municipais. Estamos expoñendo unha situación que, conforme Rianxo ten unha deuda enorme, a cal o Partido Socialista durante o último ano fixo a súa aportación permitindo que se aportaran fondos a esa deuda a través do posto adicional, a través do remanente de tesourería de 2022 e a través do remanente de tesourería de 2023, co cual nos estamos implicados nesa mellora e no saldo da deuda que ten Rianxo, bueno, porque se acometeron unha serie de obras en 2023, pero que vemos é que non temos esa dilixencia no cierre da conta xeral de 2023. Entonces, bueno, o que percibimos é que a elaboración do orzamento de 2024 entendemos que non foi o guión que se seguiu por a colación de que tiña que ser a base esa conta de 2023 e vemos que se está suplementando un orzamento en 2024 xa con 450.000 euros. O que nos indica é que algo está pasando na conta 2023, por eso non se está presentando. Por estas razóns, instan ao Executivo a presentar a conta xeral para coñecer o estado das arcas municipais, cumprindo así co principio de transparencia na xestión dos fondos públicos. E o que queremos é fiscalizar un poquinho cal é esa labor que executou o goberno de Julián Bustelo no segundo semestre de 2023, porque entendemos que sí que hai facturas pendentes do primeiro semestre, pero que o 59,2% das facturas que tuvemos opción de ver agora ca aprobación dese crédito extraordinario pertencen ao goberno de Julián Bustelo, co cual non nos dá esa tranquilidade para poder falar de rigor orzamentario, de rigor na xestión económica, e nos invita un pouquiño a ter esa incertidumbre sobre como se está desenvolvendo a xestión económica por parte do seu goberno. A aprobación da conta xeral, ademais dun requisito normativo, permitiría planificar os próximos orzamentos con maior rigor, garantindo unha xestión económica que dé a resposta ás necesidades reais dos rianxeiros. Visita do presidente da Deputación de Pontevedra a Illa de Arousa pola reforma do Paseo do Naval. A zona foi obxecto dunha remodelación cun investimento de 440.000 euros, dos que o organismo provincial aportou o 90%. Esa reforma supuxo tamén a reordenación dos espazos da contorna. Esta é a nova imaxe do Paseo do Naval, na Illa de Arousa. As vellas e deterioradas madeiras que había nesta zona deron paso a este novo itinerario peonil, unha actuación que se complementa coa renovación dos servizos baixo terra e a reforma desta praciña próxima. Esta zona estaba, era transitable por vehículos, ahora mesmo na que estamos, e agora podemos disfrutalo todos os veciños e veciñas desta praza pública que quedou aquí no Campo de Pau. Na zona despois trasei, principal, que é a que mira para o mar, podemos observar e pódese ver como o cambio foi radical. A humanización desta rúa supuxo tamén a reordenación do tráfico e das áreas de estacionamento. O alcalde aproveitou para amosar a súa satisfacción pola xestión deste proxecto, lembrando que se remonta á anterior etapa bipartita da Deputación. Pola súa banda, o actual presidente provincial destacou que dos 440.000 euros que aquí se investiron, o 90% achegounos ao organismo provincial. Unha partida de 440.000 euros, que foi o que supuxo o coste desta actuación, un 90% é achegado pola Diputación e o 10% restante polo Concello de Illa de Arousa. Isto é no marco dun plan PON 2030 que
viña da anterior conversión, pero nós, cando chegamos, decidimos mantelo. De feito, asinamos con todos os concellos beneficiarios deste plan PON 2030. Entende Luis López que o resultado desta actuación é tan bo que se traducirá nunha maior dinamización da zona. Isto vai ser un plus para os veciños que van a ganar espazo, lóxicamente, desde o momento en que por aquí xa non van a circular vehículos, a renovación de servizos que houbo, algo moi importante, que moitas veces, como non se ven, pois non se lle dá a trascendencia e a relevancia que teñen. O Concello xa ten en riba da mesa un novo proxecto de humanización para a zona do Naval e a contorna das casas modernistas que complementaría este. Está presupostado en €500.000 e, como neste caso, aspira a contar con fondos da Deputación de Pontevedra, neste caso a través do programa Provincia Extraordinaria. O arranxo da senda do Lérez entre Monteporreiro e Bora, prioridade para o Concello de Pontevedra. Trátase dun espazo moi empregado pola veciñanza para camiñar e facer deporte, pero o pavimento de Xabre non se atopa en bo estado polas escorreduras das chuvias dos últimos invernos. Neste tempo, a auga da chuvia foi deteriorando, facendo regatos e arrastrando terra, pedras e maleza que foron atoando as saídas naturais da auga. Isto provocou que en algúns puntos desa senda aparecesen regueiros e pozas que facían difícil o seu uso. Dende a Concellería de Servizos Urbanos están a realizar varias actuacións de reparación para facer practicable o firme da senda. Así estánse a retirar a maleza e as pedras, a limpar as canles das augas da chuvia e a arranxar as que estaban deterioradas. Tamén se fixo unha achega de Xabre e nivelouse toda a senda. Dende o Concello lembran que o treito da senda do Lérez entre Monteporreiro e o Bombeo aínda permanece pechado por mor das obras de reparación do Noiro derribado polo temporal Kirk no pasado mes de setembro. Apuntan que a reparación está moi avanzada e nos vindeiros días poderás abrir o tránsito peonil. E o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible concede uns 4,7 millóns de euros a un total de 10 municipios de toda España para fomentar o uso da bicicleta. Entre eses 10 municipios figura o de Ribeira, único en toda a nosa comunidade. Recibirá unha subvención do Estado por un importe de €500.000 que será destinado á creación dun carril bici que discorrerá ao longo da estrada AC305 ata Palmeira. O proxecto inclúe tamén a colocación en varios puntos de soportes con 40 espazos para poder deixar a bicicleta e un contador para poder regular o seu uso. A subvención outorgada ao Concello de Ribeira cubrirá un máximo do 90% do custo da actuación. A cantidade restante deberá ser asumida polas arcas municipais. A Pobra incorpora a danza á súa programación de Nadal deste ano. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Semana fría a que nos agarda estes días. Saquen os abrigos, as bufandas, gorros e luvas, porque as temperaturas máximas e mínimas van caer nas Rías Baixas, con xornadas nas que os termómetros chegarán a marcar os 4 graus. Será dende este martes, 10 de decembro. A responsable deste importante descenso é unha masa de aire polar que entrou esta fin de semana na península. En Galicia, a cota de neve vai se situar nos 1000 metros. Segundo Meteo Galicia, non se agardan precipitacións estes días, cunha baixa posibilidade de que se dea algún chubasco ocasional. A Policía Local de Ribeira denunciou esta fin de semana a un conductor que deu positivo nas probas de alcolemia. Os axentes interceptárono nas inmediacións da rotonda de Padín na madrugada do sábado ao domingo. Ao parecer, realizara unha manobra incorrecta no seu vehículo. No control realizado de unha taxa de 0,61, razón pola que foi denunciado por vía administrativa. Ademais da perda de 6 puntos no carné de conducir, a sanción carrexaralle unha multa de 1000 euros. Máis asuntos, acompañar un proxecto dende que nace ata que se consolide ou axudar a expandir aquel que xa está en marcha. Esta é a dobre misión do Polo de Emprendemento de Vilanova, un servizo que leva apenas un mes en marcha no Pazo de Vistarreal. Dende aquela, case medio cento de emprendedores recorreron a este servizo gratuito de apoio e asesoramento.
O Polo de Emprendemento de Vilanova, situado no Pazo de Vista Real, segue recibindo novos proxectos emprendedores. É o caso de Cristi, cunha idea do que ela quere facer, descubriu esta rede impulsada pola Xunta e contactou para recibir asesoramento. Estuve indagando mediante el internet y me di con la sorpresa de que existían los polos. Me inscribí para poder guiar la idea de emprendimiento que tenía en ese momento. Y se pusieron en contacto conmigo. Y bueno, conocí a Yolanda, que empezó a guiarme en el tema de la asesoría. Son como unos socios estratégicos, los veo yo. E chegou ao Polo de Vilanova coa intención de darlle forma ao seu proxecto centrado na comida rápida de fusión. Bueno, la idea de emprendimiento o de negocio que tengo es una cocina misteriosa, bueno, mayormente conocidos aquí como Dark Kitchen, que sería de comida rápida. Bueno, yo no soy de aquí, soy peruana, entonces quería mezclar un poco los sabores de origen que tengo con los sabores gallegos, que, bueno, hacer como una fusión en lo que vendría a ser comida rápida. E aquí están guiando para conseguir que esa idea sexa viable. Me ayudan bastante en el tema de procedimientos, las ayudas, los trámites administrativos y todo el proceso, todo me van guiando, ¿no? Poco a poco me van diciendo que es factible, que no, entonces es una ayuda grandísima para todas las personas que quieren emprender y no tienen muy claro cuál es todo el procedimiento aquí, ¿no? A este Polo de Vilanova poden achegarse emprendedores das comarcas do Salnés, o Barbanza, Caldas ou Pontevedra. Cristi, por exemplo, vive na capital da provincia. Salienta a comodidade que supón para ela poder recibir asesoramento tanto de xeito presencial como de forma telemática. Eso es la facilidad que tienen porque coordinamos alguna fecha, hacemos alguna videollamada, entonces te van haciendo el seguimiento, ¿no? Si tienes alguna duda, igual puedes escribirles y ellos te van resolviendo y te van guiando qué cosas están bien y qué cosas no. Sendo natural do Perú, tamén celebra o acompañamento que supuxo para ela dende o punto de vista humano. Ve esta rede de polos como unha boa ferramenta para aquelas persoas que, como ela, decidan asentarse en Galicia. Para todas las personas que no son de aquí, de orígenes de Galicia, que sepan que no están solos, que existen los polos que pueden ayudarlos a emprender, a guiarlos en el emprendimiento que tengan para cualquier duda, les van a hacer una asesoría y van a hacer un seguimiento junto con cada persona que presente el proyecto que quiere, ¿no? Para que sea viable su emprendimiento. O de Vilanova é un dos 15 polos de emprendemento cos que conta a rede deseñada pola Xunta. No seu conxunto, dende a súa posta en funcionamento a mediados de 2022, xa prestaron asesoramento a máis de 2.800 proxectos empresariais en diferentes fases e realizaron máis de 7.500 titorías. Afondar no punto de vista do marisqueo como unha actividade integrada no ecosistema. É o obxectivo do proxecto Ecosistémica 24, unha investigación que está a levar a cabo o Centro de Investigacións Mariñas de Vilanova coa Federación Galega de Confrarías. Un traballo transversal que demostra a ligazón entre o marisqueo e a súa contorna. O Centro de Investigacións Mariñas e a Federación Galega de Confrarías van da man nun novo proxecto. Trátase da Investigación Ecosistémica 24, que busca afondar no punto de vista do marisqueo como unha actividade integrada no ecosistema. O marisqueo sempre se abordou dende a Consellería como unha actividade non só extractiva, sino de mantemento das condicións do medio no que están os mariscos. E, de feito, o oficio de mariscador inclúe non só esa extracción, sino tarefas de labrado, de rareo, de traslados, de limpezas de algas, que son parte do oficio cotián, das actividades cotiáns das persoas que se dedican ao marisqueo, ¿no? Entonces este proxecto se achega desde ese punto de vista máis amplio. Esta nova acción estará financiada por Redemar, a rede entre o sector pesqueiro e organismos científicos galegos creada pola Xunta no 2022. Contempla 7 liñas de actuación que abarcan a bioloxía pesqueira, as patoloxías mediante o seguimento do estado de saúde das poboacións e a bioloxía reproductiva, estudando os ciclos reprodutores, tamaño de primeira maduración e estimación da fecundidade. Tamén queremos estudiar a relación entre o tamaño das femias e o número de ovos de cada posta. Sabemos que existe esa relación, pero necesitamos poñerlle números. Aumentando o tamaño de primeira captura desas femias, non só estamos influindo sobre os ingresos, porque hai unha relación entre o tamaño e os prezos en primeira venda nas lonxas, sino que estamos tamén influindo sobre a capacidade
capacidade de regeneración, a capacidade de reproducción dos bancos marisqueiros. Ao ter femias máis grandes, poñen un maior número de ovos e iso debería facer que houbera máis recrutamento, máis crías, non? O estudo das especies acompañantes é outra das liñas de investigación. Faise co obxectivo de facilitar o seu seguimento, así como da biodiversidade en substratos duros e as características da costa. Moita desta fauna e flora pois nos indican problemas que pode haber no medio ou nos indican que o medio está perfectamente. Entonces é interesante estudiar esta fauna e dar ferramentas aos técnicos das cofradías para que tamén eles as podan estudiar. Hai outra actividade relacionada tamén coa fauna e a flora acompañante das especies explotadas, pero neste caso centrada nas especies que se explotan nos sustratos rochosos, especies que para a súa explotación requiren o raspado do sustrato rochoso. Estudiando a biodiversidade desas rochas, podemos xerar ferramentas que permitan a aplicación de boas prácticas no momento dese raspado. Tamén trata as fontes de información coa finalidade de armonizar e manter as bases de datos e aborda a transferencia de metodoloxías e ferramentas ao persoal técnico das confrarías e da administración. É un proxecto moi transversal, pero que tamén o marisqueo é moi transversal e está íntimamente ligado ao que lle pase ao medio. E é máis, non é só que estea íntimamente ligado, senón que a actividade marisqueira mantén as boas condicións do medio. Se deixamos de limpar, se deixamos de rarear, de trasladar ou incluso de labrar cando é necesario, que non sempre é necesario, pois entonces o medio cambiará e eso pois influirá na actividade marisqueira. Este Ecosistémica 24 ven continuar algunhas das liñas de investigación nas que traballa o CIMA dende hai anos. O proxecto estará vixente ata o ano 2026. A Mancomunidade de Barbanza Arousa renovou o seu compromiso de colaboración coa Asociación Cultural Alberto Romero. No marco do acordo desenvolverase a 9ª edición do certame de curtas que promove a asociación para fomentar a creación audiovisual entre os máis novos. 9 anos despois da súa posta en marcha, o certame de curtas Alberto Romero converteuse xa nun referente comarcal. De aí que a Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa siga a apostar por esta iniciativa, renovando o seu convenio anual. Xa está aberto o prazo para a presentación de traballos. Temos a inscripción aberta para as curtas que xa empezaron a entrar e témolas abertas hasta o 28 de febreiro e logo un par de mesiños para que o xurado faja o seu traballo e logo a entrega de premios en abril. Entre as diversas categorías a concurso repartiránse 1.800 euros en premios, entre os que destaca o de Barbanza Arousa, dedicado nesta edición ao mundo do mar. Dentro da Mancomunidade quixemos establecer un premio denominado así, Barbanza Arousa, como o nome da propia Mancomunidade, e este ano ten como obxectivo principal a xente do mar. Non só para que a xente que nos visita coñeza a realidade social e económica da nosa comarca, senón tamén para que a propia poboación da comarca sexa a primeira coñecedora e, por tanto, a prescriptora de que nesta bisbarra funcionamos e traballamos directamente do mar. O traballo tanto dos concellos de Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal ou Ribeira ligados a esa industria conserveira, da salgadura, tamén todo o que ten que ver coa extracción de peixe de marisco na propia ría. Ademais do certame, a Asociación Alberto Romero traballa todo o ano na promoción da cultura audiovisual entre a mocidade, concursos para escolares. A literatura ábrese o seu propio espazo na programación cultural de Ribadumia para este mes de decembro. O Concello organiza o primeiro encontro literario Literatura e Viño, unha cita que se vai desenvolver os días 20 e 21 deste mes. O Concello de Ribadumia somos, de feito, levamos a cabo distintos eventos culturais deportivos, apostamos moi fuerte precisamente polos distintos eventos neste Concello, porque para nós é algo moi importante, sobre todo do que pode ser a promoción precisamente de deporte, do que pode ser a promoción de turismo, do que pode ser a promoción da cultura,
queremos conseguir que este tipo de eventos pois destaquen e que nos axuden a situar a Ribadumia pois un pouco máis alá do que pode ser Ribadumia na provincia de Pontevedra e incluso en Galicia. Que foron quenes de diseñalo e sobre todo de conseguir que nestas datas puedan estar en Ribadumia pois autores e autoras de tan recoñecido prestixio, que van a permitir que todas esas persoas que non están profesionalizadas, que son de momento pois amateurs e que toman a escrita e a creación literaria de momento como unha afición, como parte do seu día a día, pois tratar de conversar, de facer preguntas e de, bueno, pois escoitar as experiencias de persoas que eran como a nós e que cunha obra, cun traballo, pois foron quenes xa de ter un nome, de vivir da escrita, de vivir da literatura. Este encontro nace dun acordo plenario a proposta da concelleira do BNG, Vanessa Fariña. A programación comezará na tarde do venres día 20, ás 6:15. No Auditorio Municipal estarán os gañadores dos últimos premios xerais, Marta Villar, Raquel Fernández e Abel Tomé. Ás 7:15 será a quenda da poesía cos autores Chus Pato e Ismael Ramos. O escritor Manel Loureiro será o encargado de pechar esta primeira xornada. Fará coa presentación do seu traballo Cuando la tormenta pase, intervención a que lle seguirá unha firma de exemplares. O sábado, ás 12 do mediodía, celebrarase a conversa Somos os libros que lemos, que contará con Inma López, Javier Peña e Mercedes Corbillón. Finalmente, o broche a este primeiro encontro correrá a cargo de Arantxa Portavales e Pedro Feijóo, co relatorio O proceso da escrita, como nace unha novela. A Pobra incorpora a danza á súa programación de Nadal deste ano. Serán 2 os espectáculos dos que poderán gozar os veciños no Cine Elma, da man de Ed Suseia e Fran Sieira. A Concellería de Cultura amplía a programación de Nadal cunha nova arte escénica. O Cine Elma será escenario de 2 espectáculos de danza. O primeiro chegará o 14 de decembro da man de Etsuseia Danza, grazas á Deputación da Coruña. O que non se ve vaise a levar a cabo o día 14 de decembro. Os 2 van a ser gratuitos hasta que se complete a cabida. E, bueno, eu creo que o que non se ve pois representa un pouco a través do movimento, a forza e a loita da muller, non? Na sociedade actual. Creo que é un tema, bueno, pois ha caído para todo o que estamos vivindo e creo que fai falta porque pon no punto de mira pois diferentes micromachismos que temos na nosa sociedade. Entonces, bueno, mezclado con danza tradicional e contemporánea, fan unha combinación que eu creo que vai a valer a pena vela. O 27 de decembro, o ribeirense Fran Sieira pechará na Pobra a xira Demente. O de Fran Sieira é como un pouco a despedida do espectáculo Demente na zona do Barbanza. El despide o espectáculo para sempre, bueno, para sempre, en principio acaba o 28 en Santiago de Compostela, pero na nosa zona pois vai no despedir na Pobra do Caramiñal. Entonces, bueno, pues vimos ben de traelo para darlle esa despedida e tamén para que a xente da Pobra poida disfrutar con Fran Sieira. Fixemos un pequeniño taller o sábado e a xente que acudiu a él pudo prepararse un pouco para entender o que é demente, non? Porque trata como pois o tema da saúde mental, non? Patoloxías todas vinculadas ca saúde mental, que tamén é un tema que hoxe, agora mismo, pois está aí no punto de mira. A entrada aos 2 espectáculos será de balde. Dende o Concello agardan que sexan do agrado do público, co obxectivo de incorporar a danza á súa programación cultural. E seguimos na Pobra porque o municipio recibirá este Nadal a visita de Papá Noel, pero tamén do apalpador. A estas actividades súmanse outras propostas festivas como o tren de Nadal ou unha xornada de neve no Cantón da Leña. Son moitas as propostas coas que contará a Pobra este Nadal cos cativos como principais protagonistas. A próxima fin de semana o Expreso de Nadal percorrerá as principais rúas do casco urbano con saída dende a Praza Alcalde Segundo Durán. O tren vai percorrer as rúas da vila esta fin de semana, o venres, o sábado e o domingo. O venres vai estar en horario de 5:30 a 8:30, o sábado de 11 a 1 e de 5:30 a 8:30 e o domingo de 11 a 1. Non é necesario inscribirse, vai sair da Praza Alcalde Segundo Durán e vai ir, como ben dixo Amparo, pois percorrendo as rúas da vila.
Na fin de semana do 20 e 22 de decembro chegarán as visitas tanto do Palpador como de Santa Claus. O domingo 22 instalaránse 3 canóns de neve artificial no Cantón da Leña, onde se desenvolverán obradoiros para nenos. Pois imos a ter o 20 un pasarrúas coa Palpador que ven directamente xa dende o Caurel, confirmar que vai estar aquí e vai vir acompañado duns zancudos e tamén dun grupo de gaitas para dinamizar ese día. O día 21 directo desde Laponia vai a vir Santa Claus. Santa Claus tamén vai a vir con un grupo de 5 bonecos que son os Magic Brothers que van a acompañar tamén no desfile de Nadal o que a Santa Claus, e despois xa o domingo 20-22 pois nevará na Pobra. No Cantón da Leña temos 3 cañóns de neve que van a acompañar pois un obradoiro de bonecos de Nadal que vai dedicado sobre todo aos nenos e as nenas. Decir tamén que o día anterior, que sería o sábado, o día do desfile de Santa Claus, unha vez que remate o desfile polas rúas do noso concello, pois Santa Claus recibirá na Praza de Abasto a todos aqueles nenos que se queran achegar a decirlle algo. Todas as actividades son de balde e non requiren inscripción previa. Tamén xa gozando Nadal por todo o alto en Sanxenxo, centos de veciños non quixeron perder o prendido do alumeado que decora o concello por estas datas. Celebrouse o venres na praza de Pascual Veiga con todo un espectáculo con música en directo, elfos e mesmo neve artificial. A banda sonora correu a cargo de Nelson Quinteiro coa súa actuación Aldea Musical. Non só a decoración será o atractivo de Sanxenxo para estas datas, o concello ten preparada unha ampla programación e diferentes propostas, entre elas unha das novidades deste ano, o mercado de artesanía con 15 casetas que xa se pode visitar na Praza dos Barcos. Un destes postos está reservado para o Grinch, personaxe que se encargará de animar o ambiente. Ademais, na rampla de acceso á Praza do Mar hai instalado un castelo de madeira e unha carroza tirada por cabalos. Tamén dende este sábado xa se pode visitar o bosque de Nadal na Carballeira de Noalla. Deste xeito, co Nadal en Sanxenxo, poñemos hoxe o punto final ás novas do día.